Buenos días a todos. Vamos a iniciar este pleno extraordinario no mes de agosto para aprobación de presupuesto e de modificación de ordenanzas. Empezamos polo primeiro punto. O primeiro punto é a aprobación da acta de sesión anterior do 26 de xunio de 2025. Non sei se hai alguna cuestión que decir a eso. Sí. Dígame. A nos gustaríanos propor alguna modificación, podemos enviarlle ou enviarlles a secretarias e ao procedente, porque creemos que non reflicte o contido do pleno en concreto, só por mencionar un dos puntos na parte final, que como consta no vídeo pode verse eu pedín a palabra para manifestar unha cuestión de orde dentro do pleno, isto non aparece nada, creemos que debería aparecer. E así se pediu expresamente de feito no pleno anterior. Eso é o que quere facer costar esta acta, non? Ese é un dos exemplos de modificación. Pero o que quere facer costar máis, porque lógicamente, aunque lle envíe despois a secretaria, os membros da corporación temos que saber que é o que quere facer, que é o que quere enviar, porque nin despois vamos desautorizar a secretaria para que o faga, nin vamos a deixar a hora de... El acta se aprueba como está. Sí, pero yo quiero conocer... Afecta únicamente a los acuerdos. El resto me puede decir lo que quiere y yo ahora mismo lo hago constar, pero esa acta se trae a aprobación. Se aprueba o no se aprueba, es decir... ¿Me explico? A mí me vale no se hizo constar porque se había acabado el pleno. A No se mí me hizo vale constar incluso porque que se se había lo acabado el mandes. pleno. Perdón, Yo me no vale puedo incluso que se contestar. lo mandes, pero quiero que la corporación se entere de lo que le vas a mandar. Y después... Pero entonces no se puede aprobar, porque lo que yo no puedo hacer No, es el acta, modificarla. o sea, la acta la vamos a intentar aprobar igual. Claro. Pero dice que te quieren mandar algo. Pero que no es así, o sea, el acta se aprueba o no se aprueba y lo que afecta es al contenido de los acuerdos y a la votación. El resto del debate, si tienen alguna alegación que hacer, yo la copio ahora. Pero no se va a cambiar el acta Pues por entonces eso, díganlo porque el ahora. acta realmente son acuerdos y votación. Sí, en ese caso faría unha pequena alegación, se podemos estudiar ahora. Sí, sí, claro, por supuesto. Pois, cindiríamos solo esta última. A alegación con respecto á acta previa sería que, ao noso ver, non reflicte o contido íntegro do pleno, que na parte final se pediu expresamente que a petición de palabra para unha cuestión de orde constase na acta, e non aparece a petición, nin aparece a resposta á petición, nin aparece o que se pediu expresamente que constase na acta. Sería, limitaríamos a eso. Vale. Vamos a pasar a votar a acta. Votos a favor da aprobación da acta. 8, 9. Votos en contra. 3. Atención non queda. Non está presente Begoña, que chegará en 5 minutos. Por unha cuestión de traballo, vale? En contra, ¿verdad, Juan? En contra de los 3 del bloque y 9 a favor. E pasamos ao segundo punto. Expediente 866, 2025, elaboración e aprobación de orzamento. Parece que tivemos ao revés. Bueno, pues vamos a... O sea, propoñemos a aprobación do orzamento do exercicio 2025 con unha cantidad de 8.951.554,69 en estado de gastos 8.951.454,69 no estado de ingresos. Como é lógico, é normal, entendo que é legal tamén, absolutamente equilibrado o mismo en gastos que en ingresos. Creo que é un presupuesto importante, sumamente inversor, onde cando vemos aquí eu casi faría 2 ou 3 mencións. Faría mencións aos gastos financieros, que é o 0,80%, o 0,80%. As inversións reales
son o 36,29, aunque está incluída a Palloza, é unha obra que xa se incluiu máis anos e vai depender de outras administracións para que poidamos iniciar, iniciar algunhas cousas xa se fixaron na Palloza, pero dependendo de algunhas autorizacións se lle dará máis intensidade ou menos a esas obras. E pasivos financieros, que eu creo que tamén é moi importante verlo, o 1,5%. Se vamos a outros sitios, podemos ver en resumen por área de gasto, podemos ver que a deuda pública é do 2,07%. E tendo en conta a inversión que se fai, os servicios que se manteñen, pois creo que son uns presupostos altamente inversores que manteñen os servicios públicos en unhas condicións sumamente aceptables e que nos permiten seguir estando nunha das mellores posicións de servicios nun concello do tamaño do noso. Por lo tanto, pois o que lles pido a ustedes é a aprobación destes presupostos e non sei se a... Lois, por favor, me traes un par de follas. Ou tres. Non sei se queren... se queren fazer alguna intervención. Venga. Bueno, faremos intervencións sobre 4 ou 5 puntos principais relacionados cos documentos que se nos facilitan. O primeiro bloque da nosa intervención ten que ser, por desgraza, e como xa é habitual neste Concello, relacionado con aspectos formais. Este punto da orde do día ni siquiera debería poderse debatir. É unha cuestión de orde para este pleno, debería ser unha cuestión de orde para este pleno que non é legal debatir este orzamento neste momento e desta maneira. Estamos votando unha aprobación inicial do orzamento en xullo do ano en rigor do propio orzamento, non do ano previo, nin a finais do ano previo, como a lei nos marca. Vamos a votar a liquidación do orzamento do ano 23 e tamén a do ano 24, é dicir, vamos a aprobar o orzamento 25 sin ter aprobada a liquidación dos 2 anos anteriores. Eso entra en contraposición total, absoluta e directa, e así o afirma tamén a interventora no seu informe en algún dos puntos, con polo menos 3 leis aplicables ao ordenamento xurídico. Non nos vou mencionar todas para non cansar as persoas que nos vexan, sobre todo, pero a Lei de Bases de Réxime Local no artigo 116, o Real Decreto Legislativo 2/2004 tamén nos artigos 168.5 e 169.2, incluso 170.2 indica que este simple feito dunha aprobación formalmente deficiente é asunto ou motivo suficiente para ir ao Tribunal de Contas con isto. Os estados de contas dunha entidade local deberían ser rendidas polo seu presidente antes do 15 de maio do exercicio seguinte ao que correspondan. A conta xeral debería estar remitida á Comisión Especial de Contas antes do 1 de xuño. A Comisión de Contas non foi siquiera convocada. A documentación debería pasarse aos concelleiros da oposición e a consideración do pleno antes do 1 de outubro do ano anterior, e non é o caso. É dicir, estamos tendo unha xuntanza extraordinaria sobre un asunto que non é extraordinario, de modo algún, un asunto que tiña que estar encima da mesa hai máis de 9 meses. Hai máis de 9 meses e non hai un só motivo, nin un só, para facer as contas desta maneira. Podería entenderse un concello que non remita as contas en tempo unha situación política complicada ou con necesidade de finalizar determinado tipo de acordos. Non é o caso, que hai maioría absoluta, nada impediría facelo así. Por que se presenta, podría preguntarse a ciudadanía, por que se presenta o orzamento logo 9 meses fora? Por que se presenta o orzamento de maneira ilegal? O señor alcalde leva dicindo máis de 10 anos, polo que puiden ver nas actas, que a culpa é do Goberno Central, non? Que as subvencións da Administración Xeral do Estado non chegan a tempo, que así é imposible. Bueno, isto non é certo, isto é total e absolutamente mentira e é falso. Como vou a dicir un pouco máis adiante, as inversións da Administración Xeral do Estado neste concello en concreto son puramente anecdóticas, e os orzamentos de quen depende o grosso e a inmensa maioría das inversións deste concello son Deputación de Lugo e Xunta de Galiza. A Deputación aproba o seu orzamento de maneira inicial en novembro do 24 e a Xunta faino en decembro do 24. É dicir, en decembro do ano 2024 este concello tiña seguramente máis do 80%
das súas cifras claras, cristalinas e encima da mesa. Ademais, sabíase que os orzamentos do Estado non se iban a presentar e a maior asignación do Estado a este Concello son as atribucións en impostos, ou atribución nas cotas de impostos que veñen do Estado, que é moi facilmente calculable con orzamentos prorrogados do ano anterior. Bótalle a culpa, supoño, non o sei, pero aventuro, porque é o que fai en todos os plenos, botará a culpa a Pedro Sánchez, pero este Concello non aprobaba os orzamentos en tempo nin no ano 2015, nin no ano 2016, nin no ano 2017. Pedro Sánchez non gobernaba aquela, gobernaba unha persoa con outra cor política e os orzamentos do Estado presentábanse en tempo e este Concello seguía ignorando por completo a lei e aplicando os orzamentos cando, e direno así, cando o señor alcalde lle vai en gana. As contas estaban claras e tanto é así que Pontevedra aprobou os seus orzamentos en tempo, Santiago tamén, todas as grandes cidades do país aprobaron os orzamentos en tempo, agás Ourense, pero sin irse ás grandes cidades, Xermade, Monforte e Begonte apróbanos en novembro do 24, Láncara, Ourol, Paradela, Unavia en decembro do 24, Rábade, Guitiriz, Becerreá en xaneiro do 25. Non sei por qué, tendo aquí maioría absoluta, saca o alcalde a pompa e o boato da boa xestión cando non é capaz de aprobar un orzamento en tempo tendo maioría absoluta. Explica a ciudadanía por que ten medo de ensinar as contas en tempo, por que ten medo de expoñelas públicamente e por que ten medo de que os partidos de oposición coñezan as contas e os informes de intervención no tempo adecuado para facelo. Dicíalle que o peso das axudas do Estado para o orzamento do Outeiro do Rei é puramente anecdótico, en transferencias correntes é unha cantidade de 2.400 euros nun total de máis de 1.100.000, en transferencias de capital é cero nun total de 1.300.000, no anexo de investimentos é cero nun total de 3 millóns e pico, e a participación de tributos do Estado supera apenas os 1.430.000 euros nun total que é de casi 9 millóns, é dicir, estamos falando de aportacións que non deberían trastocar o plan para aprobar o orzamento en tempo. Dicía unha persoa do seu partido, a ver se lle sabe poñer nome, se non, digo eu, un goberno sin presupuestos non gobierna nada. Bueno, pois, daquela cabe preguntarse que leva vostede 8 meses gobernando aquí, señor alcalde, porque, desde logo, se esta é a máxima que se dá desde a dirección do seu partido, bueno, quizás no seu partido non sabe que vostede aproba os orzamentos con 9 meses de retraso. Deixe de mentir a ciudadanía. Os partidos de oposición estamos acostumados a que vostede non diga a verdade, pero por lo menos diga a ciudadanía por que demora 9 meses en aprobar un orzamento que podía estar aprobado en decembro do ano pasado. Diga tamén algunha verdade no medio de todas estas cousas, como acabo de ver, e os datos son obxectivamente certos e non son opinables, o peso da Administración Xeral do Estado aquí é moi pouco, pero dígalle verdades á ciudadanía, dígalle que a Xunta de Galiza deixou de repartir entre os concellos galegos máis de 91 millóns de euros, así consta no informe do Consello de Contas. Dígalle que da asignación dos fondos europeos Next Generation que o Estado asigna a Galicia, que é de máis de 1.475 millóns de euros, o Goberno da Xunta de Rueda decide unilateralmente asignar a concellos só 56 millóns. Tradúzollo. Asigna aos concellos galegos dos fondos Next Generation menos do 0,1% destes fondos. Dígalle eso á ciudadanía, deixe de mentirlle e contarlle a milonga esta de que Sánchez é moi malo e non nos dá dinero. Non é certo. Ou polo menos non é o único factor que lle produce a vostede este ímpetu por presentar os exercicios vulnerando polo menos 3 leis deste Estado. Presentamos unha moción o ano pasado en tempo para incluir determinadas partidas nos orzamentos do ano 2025 que eran interesantes por os intereses da veciñanza. Vemos con pesar, pero con ninguna sorpresa, que ninguna delas está incluída. Vemos tamén outros elementos de máximo interese para a ciudadanía que tamén hai que contarlle. Vamos a contar tarde, vamos a contar con 9 meses de atraso, pero tamén é bo contarlle. Contelle tamén a ciudadanía, dígao abertamente, sin convocar un pleno extraordinario o 31 de xullo, porque a cobardía tampouco é un pro ou unha cualidade moi boa e apreciable en política. Dígalle a ciudadanía que pagamos casi 200.000 euros ao ano en débeda, contando os intereses e xuros e o capital principal das amortizacións dos empréstitos. Contelle que temos créditos pendentes de amortizar con entidades bancarias por máis de 1.580.000 euros. Contelle tamén, e fagao, insisto, sin prexuízo do que podamos dicir na intervención no punto correspondente, contelle a ciudadanía porque sube un 30% as taxas a 31 de xullo sin ter ningún tipo de debate sobre isto. Contelle por que nos pasa documentos á oposición para falar do orzamento que están redactados desde decembro do ano pasado. Podía terlo pasado en aras dunha pluralidade política ou un xogo democrático cristalino e transparente, e non o fai. Contelle a ciudadanía por que non hai partidas nos orzamentos para o saneamento en parroquias como o Mosteiro Martul, pero moitas outras. Non hai partida para facer estudo, non hai partida para facer a inversión.
Contelle por que non hai partidas de melloras que se van a notar neste ano 2025 para mellorar a calidade da auga, quitando as da depuradora que se van a supoñemos que se van a executar no escenario 25-26, non hai ninguna outra partida. Contelle por que non hai partidas específicas para a limpeza de cunetas, beirarrúas e aglomerado de pistas de titularidade municipal. Contelle por que non hai ninguna partida específica de inversión no polígono industrial. Contelle por que, aínda que vostede o prometiu no ano 2023, o Outeiro do Rei non vai a ter fin no ano 2025. Non hai ninguna partida nin para a merca do edificio, nin para o alugueiro, nin para a súa posta en marcha. Contelle porque eso que vostede prometiu a finais do ano 2023, que estaría, e cito textualmente, en un ano ou dous, non vai a estar nin en dous e seguramente tampouco en tres. E por último, o último bloque das nosas intervencións ten que ver co informe da intervención municipal, ao que vostede, parece que leva a gala ou ignoralo completamente, ignorou o informe do ano pasado, que facía unha serie de recomendacións, ignora tamén este, non? Incumple a transparencia con respecto aos beneficios fiscais. Calquera partido, en especial os da oposición, sabemos que non se están trasladando con transparencia as persoas ás que se reconocen beneficios fiscais. Emprega vostede, ano tras ano, e así o fai saber tamén a intervención, os cartos da Palloza e os datos da Palloza sin ninguna mínima intención de facer ninguna inversión, por lo menos que eu vise en actas de plenos previos leva máis de 10 anos utilizando a Palloza como pretexto. Tendo en conta os datos, esta é unha cita textual do informe de intervención, tendo en conta os datos incluídos no capítulo 1 do orzamento e o anexo de persoal, pode concluirse que non se cumpren as porcentaxes que vostede reflicte no orzamento. Advirte a intervención que é obrigatorio proceder á convocatoria da Mesa Xeral de Normalización, tampouco se fai, non? Había incumprimentos no informe do ano 2024 sobre o plan de saneamento financeiro e a intervención volve a dicirnos outra vez neste informe do ano 2025 que vostede está incumprindo, polo menos durante 2 anos consecutivos, o plan de saneamento financeiro que aprobou vostede mesmo neste pleno. Pois explíquenos polo menos por que está incumprindo o plan de saneamento financeiro. Por que teima vostede en proceder á tramitación de determinados gastos sin cumprir coa Lei de Contratos Públicos, a Lei de Contratos do Sector Público? Por que asigna gastos en materia de subvención sin cumplir a Lei de Subvencións? Por que o fai de maneira nominal sin convocar un procedimento de concurrencia como lle obriga a norma? Insisto, a intervención recomenda o procedimento de concurrencia competitiva para a tramitación de subvencións e non se fai, non? Explique tamén á cidadanía, isto non está no informe de intervención, pero creo que tamén é importante saberlo, explique á cidadanía porque este Concello invirte tanto ou gasta tanto na amortización da deuda, casi tanto como na área de cultura, en torno a 2 ou 2, algo por cento. Son cálculos que calquera dos veciños e veciñas de Outeiro deberíamos saber. Os datos do orzamento tamén están falseados. Vostede coloca un orzamento e fala dun orzamento de 8 e pico millóns de euros cando sabemos, todos neste pleno, os que vimos a documentación, que 1,5 millóns de euros corresponden á Palloza. Como que 8 millóns de ingresos cando 1,5 millóns son ficticios e vostede os coloca, ignoramos, desde logo, por que teima vostede, sigo co informe de intervención, en facer gastos, máis ben, xerar obrigas de gasto para a cidadanía sin aprobar as correspondentes ordenanzas fiscais. Hai moitas materias nas que a cidadanía paga unha taxa realmente sin unha norma que a regule, ou sin unha norma que a regule axeitadamente. Por último, se quere, doulle referencia, está na páxina 13 do informe de intervención. Está vostede aprobando este orzamento, como eu dicía ao principio da minha intervención, en un incumplimento flagrante do procedimento de aprobación dos orzamentos. Volve vostede aquí con unhas contas, e digo outra vez, xa o mencionei, volvo a decir, unhas contas cobardes, unhas contas que presenta a traizón o 31 de xullo, dándonos menos dunha semana para revisar 400, 500, 600 folios de documentación, sin convocar a Comisión de Contas, sin mandar a documentación cando debe, incumprindo as obrigas legais que ten e utilizando como pretexto o Goberno Central cando o Goberno Central non é o grosso das contas deste orzamento. As contas máis importantes das inversión son as da Diputación e as da Xunta. Gábase vostede dun orzamento inversor. Se calquera dos veciños e veciñas de Outeiro mira as nosas contas, a porcentaxe de inversión que fai este Concello non chega ao 10% da inversión real que se fai aquí. O grosso dos cartos ponos a Diputación e ponos a Xunta, non nos pon siquiera o Concello, co cal gabarse de que o seu Concello é inversor, pois eu poño en dúbida esa afirmación. Non recunco nesta primeira intervención ao respecto dos orzamentos
Simplemente lamento que vostede teime neste mal facer político, nesta negación total e absoluta da pluralidade e da transparencia no exercicio dunha función pública, nada máis. Remador. Sí. Emite. Bueno, realmente o único que nos aquí foi a darnos un mitin político e a falarnos do que realmente criticar o que realmente practican os gobernos que ustedes apoian. Eso é o que lle digo como primeira intervención, pero vamos a esperar a que nos diga a representante do PSOE. Bueno, podíamos facer unha contestación a eles e por outra a usted, pero bueno, vamos a facer as dúas seguidas. Un ano máis, os orzamentos municipais de Outeiro de Rei amosan deficiencias graves na súa elaboración, planificación e execución, que, como se poderá entender, teñen consecuencias directas sobre a calidade dos servizos públicos e a equidade no investimento. En primeiro lugar, denunciamos, unha vez máis, que os orzamentos se presentan fora de prazo, incumprindo a obrigación legal de telos aprobados antes do 31 de decembro do ano 24. Esta é unha situación que se repite ano tras ano, desde que esta concelleira é concelleira, repítese ano tras ano. Esta situación repítese, o que acabo de dicir, ano tras ano, e obriga que o Concello funcione con orzamentos prorrogados, o que retrasa investimentos e paraliza proxectos necesarios, afectando negativamente a veciñanza. Esta práctica revela unha preocupante falta de planificación e de compromiso coa boa xestión pública. Vostede, señor alcalde, dirá que outros non teñen aprobados os seus orzamentos, pero a realidade é que esta corporación de Outeiro de Rei ten maioría do PP, e é o noso municipio o que nos interesa hoxe, en este momento. Observamos, e así destacada por intervención, unha clara infracción nas porcentaxes legais de distribución de complementos salariais. Ademais, non consta un ano máis a convocatoria da Mesa Xeral de Negociación, o que vicia o procedimento orzamentario e vulnera dereitos sindicais básicos. E nos preguntámonos, cando pensan vostedes convocar esa mesa? Cales son os motivos para non telo feito en todo este tempo? Repito, desde que son concelleira, esta pregunta faise ano tras ano. Outro feito que chama a atención é a constante inclusión da partida de máis de 1,5 millón de euros para unha urbanización que nunca se executa. Ano tras ano aparece ese investimento nos orzamentos, pero non se leva a cabo ni se explica a razón de esa inacción. Preguntado en comisión o señor alcalde sobre se teñe previsto facer algunha intervención inmediata, contesta que todos os anos fan algo, pero realmente nos dicimos que son accións de mantemento, como rebacheado e limpeza, non actuacións que dean solución definitiva ao problema deses veciños e veciñas. Non sei o que opinarán os que ali viven sobre o que vostede, señor alcalde, afirmou, pero de seguro que botarán as mans á cabeza cando coñezan que vostede descaradamente afirma que se están levando a cabo intervencións na súa urbanización. Cales en concreto? Cando e en que data se realizaron? Que empresas fixo? Con que parte do orzamento, con que parte da cifra que consta como gasto e como ingreso nos orzamentos de todos os anos e que sempre é a mesma? Non nos pode enganar, señor alcalde. Por outra banda, a cantidade que consta en todos os exercicios orzamentarios desde hai moitísimos anos segue sendo a mesma, e repito unha vez máis, 1.519.858,54 euros, en que se basean na actualidade para seguir incluindo esas mesmas cifras, sabendo que o custe da vida aumentou, sobre todo a partir da pandemia da COVID. Saben con certeza se chegarán eses cartos para poder poñer en marcha con dignidade a urbanización da Palloza? É imprescindible reorientar o gasto municipal, deixar de inflar os orzamentos con investimentos ficticios e artificios contables
e poñer en marcha unha estrutura orzamentaria realista, participativa e transparente, que priorice as verdadeiras necesidades da veciñanza e que planifique as actuacións municipais ano a ano, con previsión de gasto e con cautela ante o uso dos cartos públicos. En definitiva, non se trata só de números, senón de prioridades políticas e de compromiso co ben común. Outeiro de Rei merece uns orzamentos feitos con rigor, en prazo e pensando na totalidade do municipio. Por iso, non podemos apoiar estes orzamentos. Grazas. Bueno, realmente non nos dixeron nada novo. Contarnos algunhas mentiras e nada máis. Por exemplo, contarnos a mentira mesmo un co outro de que non sabían nada, que non explicábamos nunca nada da Palloza. Non hai un solo ano que traigamos a partida da Palloza que non o digamos antes de nada, esteña aí claramente posta onde vai. Non hai unha sola vez, seña comisión ou seña pleno, que se pregunta que non se explica a situación da Palloza. E non é verdad, sencillamente non é verdad que nunca se invertirá nada, pois sin ir máis lexos fai pouco tempo que se estableceu a fibra óptica na Palloza que non había. Por exemplo, non? Por poñer un exemplo. Aparte de que todo o tema de mantenimiento da rede viaria, mantenimiento e limpieza de zonas verdes e zonas contiguas, eso non deixa de ser unha inversión, porque claro, aquí cada un chamamos de inversión ao que nos parece. Eu entendo que cada vez que hai que pagar obras ou servicios é unha inversión, entendo. Creo que os veciños do Outeiro tamén o entenden así, porque o discurso que lles fixaron ustedes, sobre todo o mitin que fixo o responsable do bloque, pois é o que levan dicindo desde fai 40 anos no Concello. El, o anterior, e o anterior do anterior, e o anterior do anterior. E cada vez que chegan, pois sempre veñen ca mesma forza. Cando pasan un par de legislaturas e ven que o resultado non resulta, pois non resulta. Por que? Claro, eu podo dicir a ustedes que minten, pero o que está claro é que os veciños saben cando mentimos cada un de nós e cando non mentimos. Non é o que digamos nós, non é o que dice, é o que fai. E esa é a cuestión. E nosotros, eu xa lle lo dixen moitas veces, e ademais, para que o teñan claro, nosotros non vamos cambiar a línea política, digo ahora, digo cando chegan as eleccións, e dixeno moitas veces. E ustedes sigan que a súa línea política, que cada un é dueño dos seus actos. E nosotros non vamos a cambiar nada deso. E se nos referimos ao presupuesto, profundizamos un pouco máis ler esta ilegalidade, esta barbaridade, nos la veñen a traer os que apoian un goberno que nin siquiera ten presupuestos desta legislatura. Non é que non os teña deste ano, é que non os ten desta legislatura. E que ademais é un goberno que ustedes apoian, que puñaron e apoian, os dous partidos, non un solo, os dous, exactamente igual. É verdade que o bloque non lles facía falta nin lles fan caso, eso é verdade, pero sí que o apoiaron igual. Que nin siquiera nos dice o seu presidente que non necesita nin o Parlamento. Iso é como se eu lles dixera aquí agora que non necesito a corporación. Pois eso dice o presidente que ustedes puñaron no goberno sin haber ganado as eleccións. E a ustedes xa sei que non lles gusta que eu fale desto, pero isto é o que hai. Isto é o que conocen todos os veciños. E isto non é unha mentira, isto é a realidade. Podríamos falar moitas máis cosas dese goberno moito máis graves. Vale? E de xente do seu partido a mellor sin buscala moi lexo. Pero eso vámoslo deixar para outro día, que a mí non me gusta moito profundizar nese tipo de cousas porque realmente non ten moito que ver con un presupuesto. Pero o que estou dicindo sí que ten que ver con presupuesto. E cando falan dos fondos Next Generation, pois, sin embargo, este goberno de España, do señor Pedro Sánchez, que apoiou o Bloque e apoiou o PSOE, pois resulta que non repartiu un duro cos concellos, sino que guardou ellos para hacer lo que les dá la gana. É o que hicieron con 180.000 millóns de euros. E encima nos estuveron subindo a deuda constantemente, non la están subindo. Así está o coste da vida, claro, que é insoportable. Por moito que se suban os salarios base, por moito que se suban as pensións, que as paguen os ciudadanos, non as paga o goberno de España tampouco. Nin paga o salario mínimo o goberno de España, senón que paguen os empresarios e despois por derivación os que compran os produtos, nin paguen as pensións que pagan os ciudadanos que as súas aportacións á Seguridade Social e aos impostos. Entón, esa é a situación, para que ustedes
veñen aquí cunha situación catastrofista de aprobar o proxecto moi tarde. Bueno, vexo que con respecto ao propio presupuesto, bueno, pois fai algunhas, dícenos algunhas cousas, dícenos que porque o señor do Bloque, porque non atendemos as súas sugerencias, porque non nos convenceron, sencillamente. Ustedes están na oposición e onde expuñaron os de Outeiro desde fai máis de 40 anos e, evidentemente, para que nos atendamos unha sugerencia, ustedes terán que convencernos. Somos os que temos o encargo de gobernar este Concello. Somos os que temos o encargo. Non nos estamos gobernando sin ganar, como fan ustedes en varios sitios. E non fai falta ir moi lexos tamén, para estar ustedes gobernando sin ganar. E de vez en cando perden as votacións por eso, precisamente, porque non son capaces de facer gobernos estables. Por iso tamén as perden moitas veces. Eso vemos no Congreso todos os días. Claro, pero tamén máis cerca, sin ir ao Congreso. Entonces, esa é a situación que nos veñen a plantear aquí ustedes. Pero, bueno, plantésenlle aos veciños do Outeiro. Eu por iso xa lle deixei que fixera o seu mitin. E fixo, non sei cantos minutos votou, se votou 10 e 15, non sei canto tempo votou. Pero me dá igual. Porque algunhas persoas, ao mellor, canto máis falan, máis se perjudican. Porque os veciños son bastante inteligentes e conocennos a todos. Algunos conocennos moi ben, a outros ainda non nos conocen ben, pero a medida que os vayan conocendo mellor, irános tratando adecuadamente. Porque lle vai chamar a inflar os orzamentos e nosotros poñemos aí sobre a mesa desde o primeiro momento que é unha inversión papalloza que en canto poidamos a vamos facer. Chame o que queira, pero iso non é inflar os orzamentos. Lo que empezou con non legal, motivo toda esa situación a que lle acabo de contestar que as actuacións que teñen os seus gobernos e nosotros eu defendo o mismo que dixen sempre. Temos dous problemas, que un deles vámoslo corregir agora, de personal nos servicios de intervención. Pero ese ainda non é o problema. O problema é que os concellos, non nosotros, senón os concellos, a inmensa maioría dos concellos, pois hai moitas subvencións, pois temos unha subvención sen ir máis lexos, que a recibimos a comunicación, pois eu que sei, fará 15 días. Non hai máis tempo, máis ou menos. E temos algunha que todavía non sabemos exactamente se non la van a dar. Entón, cando facemos un presupuesto no mes de outubro, ou no mes de noviembre, ou no mes de diciembre, pois aí sí que podemos poñer o que nos dé a gana. Inflalo e fazer o que queiramos. Porque como non temos ningún dato, temos os datos simplemente, bueno, témolos se os temos. Porque este ano a aportación do Estado ainda acabamos de saberlo fai poucos días tamén. Moi poucos días. Porque xa sabemos que hai unha aportación, pero de canto, sabémoslo cando dizo si realmente o Estado, que é o que legisla para todos, e o que ten a obligación de fazer os presupuestos con tempo, que é o que lles dice ás outras administracións, que medios económicos poden utilizar ou fixar no seu tempo, pois entón nosotros ao mellor podíamos ir máis rápido. Pero ustedes me veñen con ese tema de ilegalidade, de retraso e non sei que, os representantes dun gobierno que dice que nin siquiera necesita o Parlamento para gobernar. Que na súa legislatura que leva 2 anos non aprobou un solo presupuesto. Pero, hombre, non teñan tanta cara, porque se ten moita cara. Claro, eu se a Xunta fixera eso, o goberno de España, cando estaba, fixera eso, a mí non se me ocurriría vir a un concello, a Diputación, é dicir, ustedes como traen estes presupuestos así, isto é ilegal, isto non se pode facer. Dixo algo que é interesante, que as inversións do Estado son anecdóticas. Eso é verdade, son anecdóticas, porque incluso unha obra que tiñan para facer, que ustedes publicitaron todos os anos, que agora non sei se tiraron que ao paso de Cebrés ou se van poñer no outro lado, sendo aliados do goberno, tardaron 6 anos en facela desde que estaba aprobada. Nomás chegar a paralizaron e fixose fai 4 días. E para iso mal. Fixose 4 días e mal. Mal ejecutado. Bastante mal diseñada. Entonces, e encima usted ten a cara de decir que é anecdótico. Pois sí, é verdade que é anecdótico. As inversións que fai o Estado en algúns concellos. E a Diputación tamén, porque fai unha serie de convenios hasta para servicios, hasta para pagar gastos corrientes en algúns concellos e noutros cero patatero. É onde gobernan ustedes. E ainda así, de vez en cando non están de acordo entre ustedes, non hai máis que ir ao pleno pasado non ao anterior, e ver o que fan. Claro.
Pero bueno, eu volvo a decir, usted non se equivoque. Eu xa sei que, como usted é letrado, a mellor parece que ven aquí a nos dar unha clase de jurisprudencia, e a xente se vai a preocupar por eso. Pero a xente de Outeiro non se vai a preocupar. E eu, desde logo, menos. Xa llo digo. Xa llo dixen o primeiro día. Eu, menos. Eu vou facer caso aos asesores jurídicos e técnicos do Concello, e usted, como político, digo o que lle parezca. E, ademais, sabe o tempo que lle deixamos para que se esplayara e non se lle quedara nada no tinteiro. E ainda fala usted dos fondos Next Generation, un dos corresponsables do goberno. Pero é que ustedes teñen tanta cara que é terrible. Cando os fondos Next Generation, os concellos de toda España, porque mire que Zapatero foi un presidente que realmente foi co que empezou a decadencia en España, non? A decadencia democrática, sobre todo democrática. Non xa sei que a usted lle fai gracia, porque usted non toma en serio isto, como suele fazer o seu partido, non o tomen en serio. Entón, cando veñen aquí se ríen, porque non tomen en serio o que estamos facendo, e o que estamos falando. Os veciños sí que o tomen en serio. E evidentemente, nese momento, Zapatero repartiu tamén unha cantidad enorme de millóns de euros entre todas as administracións, pero tuvo a coherencia de ter a administración máis importante por ciudadanos, porque é a que teñen máis cerca, é a que acuden máis rapidamente, é ademais a administración que moitísimas veces trata competencias que nin siquiera son dela, e fai inversións en competencias que non son dela, que é a administración local, sobre todo a dos concellos, e ao señor Zapatero, con todas as súas eu diría deficiencias ou mala gestión, pois polo menos, cando repartiu unha cantidad ingente de dinheiro, repartiu tamén cos concellos. Pero que este goberno nin eso tuvo a delicadeza de facer, de repartir con todas as administracións. Eu creo que se Europa nos dá 180.000 millóns de euros, que é unha cantidad ingente, que unha parte temos que devolverla, non hai que olvidalo, pero que é dinheiro de todos, e resulta que o goberno de España decide onde lle dá a gana. As comunidades autónomas depende se son amigas ou non son amigas, se son amigas, pois se lles dá, se non son amigas non se lles dá, se castigan, etc. E os concellos, pois xa pasamos deles, como se non existiran. As 8.000 administracións e pico que hai en España, pois como se non existiran, que son as que realmente lle prestan servicios sociales, por exemplo, a algún veciño sumamente necesitado, que o goberno de España non paga cando os ten que pagar, que é o que tiña que facer. E non os paga, e os asume o concello, para non deixar eses veciños tirados. E por ustedes vayan nos contando o que facemos nós en Outeiro de Rei. O que facemos nós en Outeiro de Rei, a mí non me preocupa, por eso lle deixei falar todo o tempo que quixo, que digo o que queira. Porque o que facemos en Outeiro de Rei, os veciños de Outeiro conocen a todos. E a nós nos conocen todos. E a ustedes irán nos conocendo pouco a pouco. E parecelle moita deuda. Bueno, pois se lle parece moita deuda, me parece que debemos deber así como 30.000 euros cada ciudadano de España do goberno central, e debemos do Concello de Outeiro 300 euros. Iso é o que debemos. E ademais aí xa yo mencionei antes, para que o soupera, por se tiña alguna dúda, que temos unha deuda pública, xa non recordo canto dixen antes, do 1,2 ou 2%. Se eso lle parece moito, pois vale. Xa me gustaría que esa fora a deuda pública do goberno de España, porque realmente vamos a pagar entre todos, non van a pagar nin os do PSOE nin os do Bloque. Aunque foron os que máis gastaron, claro. Dice, mentiras, absolutamente, que non hai saneamento en todo o Concello, home. Pois en concellos tan limítrofes como o que teñen aquí na capital da provincia, que gobernan ustedes, non teñen auga. Pois xa me dirán ustedes, se ustedes teñen cara ou non teñen cara para vir dicir este Concello que ten abastecimento de auga en todas as parroquias desde fai 20 anos, que ten fibra óptica hasta na última casa, que ten unha boa rede de carreteras, unha boa rede de línea eléctrica, unha boa rede de alumbrado, porque non temos saneamento nun Concello que ten 180 núcleos e 315 km cuadrados. Pero bueno, que pasa que, bueno, eu creo que vai por un bon camiño, polo mesmo que foron os seus antecesores. Que non hai partidas no polígono, mentira.
Temos unha asignación para unha partida no polígono industrial, que ademais todos os anos facemos obras no parque empresarial. Ustedes dicen así descaradamente. Podeis parecer pouco, moito, pero non digan, non mintan tan descaradamente. Sim, a compra do edificio, pero aquí non temos que comprar un edificio por fin. Xa lles expliquei un día o que íbamos a facer. Pero como ustedes non entenden ou non queren entender ou lles dá igual, pois alá ustedes. Temos que comprar outras cousas, pero un edificio por fin creo que non nos vai fazer falta. Dice os datos falsos de Palloza, non están os datos falsos, porque temos aí encima da mesa absolutamente con un proyecto que hai, que no seu momento, cando se vai a contratar, pois haberá que actualizalo, como pasa con todo, pero eu creo que xa lles expliquei varias veces que a Palloza está pendiente de algunhas outras autorizacións que se estuveron facendo estudios e en función de que esas autorizacións se poden conseguir, pois se vai a levar adiante a súa urbanización e os seus veciños non están abandonados e eles xa o saben. E non están tampouco como lles gustaría a eles, nin siquiera como me gustaría a mí tampouco que estuveren. Pero bueno, tampouco está a Nacional A6 ou A6 como me gustaría a mí que estuvera de arreglado. Pero que non é por falta de mal gasto do Estado, é simplemente por falta de gestión. Pero nosotros no Palloza é diferente, que non podemos actuar onde non temos as autorizacións correspondientes que temos que ter. Eu creo que por parte miña tampouco creo que non lle deixei nada sen contestar, o cual creo que podemos pasar a votar, non sei se queren decir alguna outra cousa máis. Volvemos. PSOE. Quere decir algo? Non. Dígame. Dúas ou tres mencións breves ao fío do que vostede menciona. A primeira é evidente, as asesorías que vostede ten poden dicirlo sobradamente os orzamentos na súa vertente de ingresos. E se non o sabe é grave, porque vostede leva moitos anos nunha función pública, debería sabelo. Os orzamentos son unha estimación, por definición. É dicir, non é algo que eu diga agora que porque me acabo de inventar, por propia definición, ou pola súa natureza, o apartado de ingresos nun orzamento son unha estimación dun ano para o seguinte, co cal non é extraño non saber a cifra específica hasta o céntimo dos ingresos, é o normal e natural en calquera orzamento de calquera administración pública. Tamén os da Diputación, que se aproba en novembro, fan unha estimación dos ingresos do ano seguinte. Tamén os da Xunta, de decembro de 24, fan unha estimación dos seus ingresos para o ano seguinte. Vostede parece incapaz de entender o mismo concepto ou o concepto mesmo do que son os orzamentos. Tamén me resulta extraño, pero tamén é unha tónica neste Concello, que non existe ningún tipo de debate político, ni siquiera algo que se lle pareza. Vostede botou máis tempo falando de Zapatero que das cifras do orzamento que eu mencionei aquí. É dicir, fálame vostede de algo que sucedeu cando eu ni siquiera acabara a carreira. Mencionou vostede en dúas ocasións, polo menos que eu apuntase en dúas, que eu era representante do goberno estatal, e dixo con estas palabras. Eu non sei que confusión ten vostede na cabeza, señor alcalde. O meu grupo representa aquí a 791 veciños e veciñas do Outeiro do Rei. Xa yo dixo no pleno pasado. A nós, mentras estamos neste pleno, debatendo os asuntos que traemos aquí e que preocupan a ciudadanía, nós non representamos a Diputación ni o goberno estatal, nin nos preocupa hasta as últimas consecuencias o que fagan os compañeros ou compañeras noutras administracións públicas. A nós, como representantes da ciudadanía do Outeiro do Rei, no pleno do Outeiro do Rei, o que nos preocupa é a ciudadanía e as políticas que se practican no Outeiro do Rei. Co cal, eu pode parecer moi alto, moi ben parecido, pero eu non son Pedro Sánchez. E o día que Pedro Sánchez veña aquí ao pleno, dígalle vostede o que queira. Agora, a mí non me veña con cousas que pasan nun ministerio que está a tantos kilómetros, que non me preocupa, con delegados ou directores xerais os que ni siquiera coñezo e non vou coñecer nunca na miña vida. Sánchez fai mal, di vostede, porque non ten orzamento. Se cale a súa reacción, vou facer o mesmo. Tendo maioría absoluta, critica a Sánchez por non ter orzamentos e vostede fai exactamente o mesmo. Bueno, desde logo é paradigmático e curioso. Por último, as cifras. Bote vostede a Sánchez a culpa do que queira, pero tamén por honestidade, non? Bote tamén a rueda, non? As cifras que eu lle mencionei son obxectivas e non son miñas, son do informe do Consello de Contas. Son 92 millóns que Rueda teña que destinar a concellos e non o fai, e 1.475 millóns de euros dos Next Generation que Rueda decide non repartir estes concellos. Reparte o 0,1%.
ese 0,1% podía ser un pouco máis alto, non é por decisión do presidente da Xunta, pero parece ser que o que faga ben ou mal, o regular, o medio pensionista, o presidente da Xunta, a vostede parece que non lle importa, parece que puenteamos o que pasa na administración autonómica e vamos directamente ao goberno central. Non sei moi ben con que intención, que non sexa un nesgo político, desde logo difícil de entender. Rematando xa, deixe de botar balóns fora, faga o santísimo favor, non por min, nin polo meu grupo, fago pola veciñanza, polos cidadáns e polas cidades de Outeiro de Rei. Dedique un pleno, ainda que sea faga a proba en falar de Outeiro de Rei. Deixe de falar de outras administracións que, desde logo, neste pleno non están representadas, ni nunca o van a estar, non están, desde logo, co meu grupo. Non estaría máis tampouco que non collese palabras soltas das miñas intervencións e respondese iso, porque, desde logo, eso non favorece o debate. Intente entender o sentido das cousas que se din e contestar a esas para ter un verdadeiro debate político de fondo, de políticas públicas, non un debate anecdótico sobre as persoas ou sobre as palabras que neste caso leva sobre isto. Resumiría a miña intervención dicindo, por favor, señor alcalde, fale algunha vez das preocupacións da cidade de Outeiro. Gracias. Para o próximo debate que teñamos, xa vou preguntar a usted que quere que diga eu, para decir yo que usted quere que diga eu. Paso unha lista. Que eu sepa, pero non lle vou a decir, porque que eu sepa eu direi o que creo que debo decir, e usted dice o que lle dá a gana, como é lógico en política e en democracia. Entonces, se a usted non lle gusta o que digo eu, pois mala suerte, que lle vamos a facer. A mí o que diga o seu usted me dá igual. E xa lle dixen antes por qué. Porque eu sí que falo dos veciños. A mí sí que me conocen os veciños, a usted conocen pouco. Pero a medida que vai falando, eu creo que van ir conocendo. E se lle dan a razón a usted, non pasa nada. Non pasa nada. En democracia, algúns, insisto, eso vai por ustedes, en moitos sitios. Aquí non o fan porque non poden, porque os veciños non lle lo autorizan, claro. Pero aunque non ganen, gobernan. A mí eso non me gusta moito. E a verdade é que nunca o fixe. O que fai o presidente da Xunta sí que me importa. Pero que a Xunta realmente colaborou con o Outeiro de Rei moitas veces. Sin ir máis leixos, acabamos de poñer en marcha unha piscina, fai poucos días. Se multiplicou un colegio por 2, que tamén o fixo a Xunta, fai poucos anos. Por 2, polo número de aulas. Pois se vai a fazer un centro médico. Espero que se acabe facendo un proxecto de depuradora e unha depuradora, etcétera, etcétera. As concentracións parcelarias en San Lorenzo, Sobrada, Arcos e San Félix de Paz, que eu sepa tamén as fai a Xunta. E máis, cando chegou o PSOE ao bloque ao goberno da Xunta, usted non estaba, pero eu xa vexo que usted, vexo xa yo escoitei a varios das persoas que pasaron por aquí do bloque, que a veces a vergonza do que fan os seus compañeiros parece como se quixera botar valor fora. E do que fan os gobiernos que ustedes apoian. Pois non os apoyen. Houberan existido ustedes cando que só teñen un diputado e Pedro Sánchez iba a ser igual. Houberan existido. E se houberan existido, agora non lles podría decir que ustedes son responsables do que fai Pedro Sánchez. Pero que xa o fixeron así varias veces. Pero que ustedes son un apéndice do PSOE. E por eso fan eso. Pero despois, claro, non queren asumir as responsabilidades. Vale, pois, o PSOE que non se fíe moito, que tamén lles pode fallar en calquer momento. Tamén lles pode fallar en calquer momento. E de vez en cando fallenlles. Aí está. Non hai máis que verlo, non? Pero usted, claro, usted non quere que haxa debate político. Usted só quere que eu fale do que usted quere que fale. Volvo yo a dicir, dos veciños do Outeiro de Rei é do que menos me fai falta falar. Porque me conocen moi ben, porque saben o que facemos, porque lle prestamos mellores servizos que a ningún concello, incluído de Lugo, que é a capital da provincia. Por eso lle dicía antes que temos unha rede de auga 20 anos antes, e Lugo ainda non a ten agora. Temos fibra óptica, e falo de Lugo, que non me gusta moito falar dos concellos, pero é que aí é onde gobernan ustedes os dous, claro. Non é para criticar ao alcalde de Lugo, nin aos concellos de Lugo, é para poñer en contraposición o que fan ustedes onde gobernan co que facemos nós. Porque, claro, por pedir, eu se non tuvera límite de presupuesto, pois ao mellor xa tiña o saneamento feito en todas as parroquias do municipio, evidentemente. Se non tuvera que poñerlles unhos impostos para poñerlo, ou tuvera diñeiro ilimitado, tería o saneamento feito en todos os sitios. E tería carreteras aglomeradas, e desbrozaríamos 3 veces ao ano en vez de 2,
etcétera, etcétera, etcétera. Pero hai uns presupuestos limitados, hai uns impostos que teñen que ser soportables para os veciños, que é o que intentamos, e dentro desa línea, pois mantemos, eu creo que uns servicios comparables con calquera concello, e sobre todo comparado con calquera concello dos que ustedes gobernan, pero moi comparable, incluso con a capital da provincia. E se isto que estamos facendo non é debate político, veña Dios ou vexa, non sei que é o que ustedes lle chama que non é debate político. É xa sei que lle dá vergonza ser representante do goberno estatal, pero dígalles ao seu diputado do bloque que só teñen un que pida a dimisión de Pedro Sánchez e non volva máis ao Congreso a apoiálo, dígalle, pode facelo. E se non o fai é a súa responsabilidade, que non é a miña. Claro. Se non está a gusto nesta organización que está, pois cámbiese, faga usted o que queira, é cousa súa, ten a libertad total, porque lle dá a democracia a libertad total. E se non critiquios, que a mí tampouco me importa, o sea, a mí me dá exactamente igual que critico os seus compañeros e os gobernos que apoian, un día apoio, outro día critico. Sánchez non ten orzamentos e eu fago mismo. Mentira. Ademais, así de sencillo, mentira. Sánchez non ten orzamentos desde a legislatura anterior. Usted imagínese que nós estuviéramos agora aquí cos orzamentos prorrogados da legislatura anterior. Usted imagínese eso. Que diría usted? Que diría? Nosotros vamos con os presupuestos atrasados, pero todos os anos aprobamos os presupuestos e os ejecutamos. Entonces, non me diga que son igual que a Sánchez, que nin parecido. Usted sí que se parecerá un pouco máis. No tipo, na altura, en guapo, xa o dixo usted, vaya. Claro. Usted, el afeita, se usted non se afeita, pero bueno, eso son anécdotas, non? E volvo a decir, importame moito que fai o presidente da Xunta. A ustedes tamén lles importa. O que pasa é que ustedes teñen un problema co presidente da Xunta, que xa pensaron que desta vez o iban ter ustedes. E quedáronse moi lexos. E o presidente da Xunta ainda acaba de sair unha encuesta agora fai poucos días que todavía reforza máis a súa maioría. Non me extraña que cando estuveron ustedes no goberno da Xunta, pola mañá facían goberno e pola tarde facían oposición. Non me extraña. Entón, claro, cando un non se dedica con toda a intensidade a gobernar, se dedica a enredar, que é o que lles gusta a ustedes, pois despois, claro, cando ven as próximas eleccións, os ciudadanos que son moi listos, moito máis do que todos nós outros creemos, pois pasan unha factura que nos teñen que pasar, como ten que ser en democracia, e como é lógico, e do cual eu me alegro. Por lo tanto, dos presupuestos non nos falou casi nada, nada máis que criticaron polo tempo, polos informes, por non sei que, pero non tuvo a capacidade de dicirnos nada dos números. Por lo tanto, será que están bastante ben. A mí me gustaría que foran máis grandes, sempre cando pudieran ser os impostos máis pequenos, pero esa capacidade todavía non a temos de poder facemos máis con menos, pero moito máis con moito menos todavía non podemos facer. Entonces, creo que debatimos o suficiente e ainda están a tempo de rectificar a súa intención de voto, e se queren votar a favor, pois perfecto, e se non, pois que lle vamos a facer? Nosotros sempre vamos a cumplir con mandato que nos deron os nosos veciños, que é gobernar este concello, e escoitar os demais, e cando as propostas que nos fan non nos parecen adecuadas, non telas en conta, porque para eso nos deron unha maioría suficiente para poder non. Eu creo que estas cousas non son para poder, son para que temos que facer o que nosotros decidamos e asumir a responsabilidade. E é o que estamos facendo durante 40 anos. Este ano tamén o vamos a facer. Por lo tanto, vamos a pasar a votar estes presupuestos. Votos a favor do presupuesto, a relación de puestos de traballo e a ver, se non me sale... No, sí. Eso sí, no. A ver. Primeiro, aprobar o límite de gasto non financiero regulado no artigo 30 da Lei Orgánica 2/2012 do 27 de abril de Estabilidade Orzamentaria e Sustentabilidade Financiera para o exercicio 2025
do orzamento do Concello de Outeiro de Rei, 9.038.196,28 euros, segundo aprobar inicialmente o orzamento xeral do Concello de Outeiro de Rei para o exercicio económico 2025, xunto coas súas bases de execución e cuxo resumo por capítulos é o que procede na proposta. Bueno, eso... Terceiro, aprobar inicialmente o cadro de persoal comprensivo de todos os postos de traballo reservados a funcionarios e persoal laboral. Cuarto, aprobar a masa salarial do persoal laboral que ascende a 482.708,89 euros. Quinto, anular as modificacións de crédito efectuadas ao orzamento prorrogado por entendelas incluídas nos créditos iniciais do orzamento de 2025, excepto as incorporacións de remanente de crédito. Sexto, expoñer ao público o orzamento xeral para o 2025 as bases de execución e anexo de persoal aprobados por 15 días mediante anuncios no BOP de Lugo e tabuleiro de anuncios do Concello a efectos de presentación de reclamacións polos interesados. Sétimo, considerar elevado definitivo este acordo e non presentar as alegacións. Oitavo, remitir copia a Administración do Estado. Bueno, esta aclaración fago e pedirle á señora secretaria que o lera para que quede claro, absolutamente claro, e pois non teñamos que fazer alegacións, se é posible, ninguna acta, para que todos sepamos que é o que estamos votando e do que falamos. Vamos pasar a votar. Votos a favor da aprobación do orzamento e de todo o que nos dixo, acaba de decir a señora secretaria. 9 a favor. Votos en contra. 4. Queda aprobado. Con 9 votos a favor, non cabe de abstencións, con 9 votos a favor e 4 en contra. Realmente non cambiamos nada desde hai 40 anos. Vamos pasar ao segundo punto. O terceiro punto, mellor dito. Expediente 869-2025, imposición de ordenanzas de tributos, modificación de ordenanzas fiscales 15, 16 e 17. Realmente as ordenanzas que pretendemos modificar son as ordenanzas de servicios de auga, servicios de recollida de basura, de tratamiento de residuos de basura e sumidoiros. Entonces, despois de haber elaborado un estudio de costes con relación ao ano pasado, ni siquiera con relación a este ano, para que me seño o máis certo posible, pois encontrámonos con un déficit que sabíamos que tiñamos, pero bueno, que vemos que é enormemente grande, que por dúas razóns. Unha pola económica, que evidentemente os servicios se teñen que prestar e se teñen que financiar cas aportacións, ou sea, cas cuotas que corresponden. E segundo, porque tamén fai pouco tempo dice a Unión Europea que todos os temas de contaminación hai que trasladalos ao coste aos ciudadanos que os utilizan. Por lo tanto, nosotros temos aí un estudio que creo que o viron todos ustedes. En algún caso, co 30% equilibramos, como é no caso de, se non me equivoco, no caso de servicio de basuras, de recollida e tratamento de basuras, prácticamente equilibramos, e no caso de servicio de auga e sumidoiros, ainda propoñemos unha tasa onde leva un déficit de máis de 50.000 euros ao ano. Pero, bueno, como a subida da tasa é importante, creemos que vamos a intentar que o Concello asuma esa diferencia, porque se hasta ahora estaba asumindo, se asumiu, por exemplo, o ano pasado 35% aproximadamente, bueno, pois o 5% que máis ou menos pode quedar nesta diferencia entre 53.000 euros de casi 500.000, pois creo que é soportable. Que polo menos este ano vamos deixar así e máis para o ano que ven, non? E, polo tanto, as tasas que propoñemos pois, son as que teñen encima da mesa todos ustedes, que se resumen en algo moi sencillo. É o 30%, aplicar o 30% a todas as tasas de residuos sólidos urbanos, de tratamento de auga e de sumidoiros. Evidentemente, non tocamos os enganches de auga, que podrían ser perfectamente tocables, que se disparou o coste das obras e das inversións desde fai, non sei cantos anos hai que mantemos esta tasa de enganche, pois posiblemente se podría, e ao mellor hasta se debería tocar, pero en aras a eso que digo moitas veces,
de manter os impuestos soportables para uns servizos aceptables, pois en base a eso, pois, esa tasa non propoñemos tocala, e o canon da auga tampouco, porque esa é unha cuestión que lle temos que trasladar á Xunta. É un canon que a Xunta que ten establecido xa fai moitos anos, e que nosotros o único que facemos é de meros recaudadores, e, polo tanto, insisto, non propoñemos tampouco tocar a tasa de conexión á rede alcantarillado, porque, bueno, nunha boa parte dos casos xa está feita, e noutra parte, pois realmente con esas tasas non se pode facer, e sempre imos a convenios especiales en cada caso, para que os ciudadanos correspondientes da zona que poida ser afectada e poida ser estudiada, pois participen e colaboren e vexan a situación que teñen, e en base a eso se poidan desarrollar redes de saneamiento que levamos feito durante os últimos anos en varias parroquias e que seguiremos facendo no futuro. E bueno, se nos mandaran, pois eu que sei, imagínense ustedes, 180.000 millóns de euros, o 20%, que foron os fondos Next Generation, repartidos á administración local, que é o que gestiona, máis ou menos, ou algo máis do 20% dos presupuestos generales do gasto do Estado, repartido proporcionalmente entre todos os concellos de España, pois ao mellor a nós nos tocaba un par de millóns de euros. E ao mellor con ese par de millóns de euros pois xa podíamos facer cousas en saneamento de unha maneira bastante importante. Pero bueno, insisto no que dixen antes, como realmente eso nós non podemos decidir, aunque si o podemos criticar, e si o demandaríamos para cousas como esta tan básicas, que se nós o necesitamos, hai concellos nesta provincia que o necesitan todavía moitísimo máis, pero moitísimo máis, pola dispersión que temos, pola falta de asentamiento no rural, do que tanto se fala e que tanto fala a izquierda, tantas cousas vai a facer, e resulta que ao final os que temos que conseguir esas cousas somos os gobernos de dereitas, os que conseguimos crecer e ternenos, pois, que lle vamos facer? É así a vida. Por lo tanto, nosotros vamos a intentar equilibrar, xa digo, non vamos nin sequer equilibrar ao 100%, pero en basuras vai a nos quedar un déficit de alrededor de 50.000 euros, por os números que teño aquí, que son gordos, a mellor hai unha pequena diferencia, pero bueno, será de uns euros, pero na cantidad global vai ser na basura vamos quedar máis ou menos igual, e polo tanto eu que lles propoño é a aprobación destas tasas, que non me gusta facelo, pero non temos outro remedio. Eso é como cando a uno lle gusta ir ao dentista, pero lle doen as muelas e non lle queda máis remedio para ir. Non sei se hai alguna intervención ou que dice. Que son? Debatemos hoxe unha proposta que terá un impacto directo nos petos da veciñanza de Outeiro de Rei. A suba das taxas de auga potable, de rede de sumidoiros e de recollida de lixo, coas que se pretenden cubrir os custes crecentes destes servizos. Segundo os datos achegados, o servizo de auga e sumidoiros, a pesar desa suba do 30%, seguirá sendo deficitario, nunha cantidade de alrededor de 90.000 euros. 50. En cambio, coa suba, os custos da recollida de lixo quedarán amplamente cubertos. Quedarán equilibrados. Se negara a necesidade de revisar as tasas tras 5 anos en cambios, non podemos aceptar, sen máis, unha suba do 30% dun día para outro, que non vai acompañada nin de medidas de protección social, nin dunha mellora perceptible dos servizos prestados. Sabemos que no caso do lixo hai un aumento do canon de Sogama, é real, pero non se explica con claridade o impacto nas taxas, e se teñen proposto alternativas para reducir os residuos ou mellorar a eficiencia na recollida. Por iso propoñemos alternativamente os seguintes puntos. Primeiro, aplicar o incremento de maneira gradual, distribuído ao longo de 3 anos, por exemplo, un 10% o primeiro ano, outro 10% o segundo, e revisar o terceiro ano en función da evolución dos custes e da situación económica. Segundo, establecer bonificacións sociais automáticas para fogares con baixos ingresos, desempregados de longa duración, pensionistas con rendas mínimas e familias numerosas. Terceiro, presentar un plan municipal de eficiencia dos servizos.
revisando contratos, consumos e posibles melloras técnicas que reduzan os custes sen prexudicar a calidade do servizo. Cuarto, axilizar e desburocratizar a solicitude de entrega de composteiros, xa que vivimos nun concello eminentemente rural, no que case toda a poboación ten posibilidade e necesidade de utilizalos con eficiencia. Evidentemente, isto conlevaría un aforro inmediato no tratamento e recollida de residuos do contedor verde. Quinto, fomentar o uso responsable da auga e a reducción de residuos, con campañas que permitan a veciñanza forrar e reducir a factura de maneira efectiva. Sexto, e sobre todo, manter espazos reais de participación cidadá, para que a veciñanza poida opinar, propoñer e coñecer de primeira man como se xestionan os seus recursos. Non estamos en contra de garantir a sostibilidade dos servizos públicos, pero defendemos que as subas deben ser xustas, asumibles e acompañadas de medidas compensatorias, sobre todo para quen máis o precisa. Por todo iso, pedimos que esta proposta se revise e se modifique e se volva a debater, poñendo as persoas no centro das decisións. Moitas grazas. Venegas. Bo día a todas. Estamos a falar dun incremento dun 30% nas taxas. Unha suba que de por sí sería difícil de justificar, pero que neste caso é absolutamente injusta e desproporcionada. Porque compre dicilo con claridade, non se está a mellorar o servizo, non se está a ampliar, nin tan sequera se está a garantir que funcione ben. Pero iso sí, queren cobrar máis. Comezamos pola auga. Estamos a falar dun servizo que presenta deficiencias moi graves cada vez que hai un episodio de choiva, mesmo lixeira. E a veciñanza vemos como a auga sai turbia das villas, cun aspecto amarrón ou amarelado que xera desconfianza e obríganos a mercar auga embotellada, co que iso supón de gasto adicional. Isto non é un feito illado. Temos recibido queixas continuas de varios puntos do municipio e mesmo documentación gráfica que confirma esa realidade. Algo que xa trouxemos moitas veces a pleno, as respostas do señor alcalde sempre foron que non deixaba de ser feitos puntuais, pero os feitos puntuais repetidos moitas veces convértense nun problema. Non me dirá que ve un feito puntual que non poidamos beber auga da villa os que temos auga da traída, porque só con verlle a claridade, ou máis ben a falta de claridade, xa vemos que non é apta para beber moitas veces, nin tan sequera para cociñar. Ademais, temos os reiterados cortes de auga que sofre a veciñanza, cortes en previo aviso e que en algunhas zonas se acumulan durante varias veces o ano. Entendemos que de vez en cando poida haber averías, evidentemente, pero hai zonas do concello onde estas son reiteradas e encima de non ter auga van ter que pagar máis por ela. Agora, sen garantir unha mellora, sen solucionar os problemas de turbidez, sen facer unha análise pública da calidade da suministración, ven vostede con esta proposta de suba de tarifas. E eu pregunto, como justifica o goberno municipal que se cobre máis por un servizo que non cumpre cos mínimos de calidade? E non me diga que se cumpre, porque esta semana mirei as análises que se colgan no SINAC, que é o Sistema de Información Nacional de Augas de Consumo, e na última análise do 14 de maio poñía auga non apta para o consumo. Teño aquí a análise. E pono aí, eu non me inventei nada. Por altas cantidades de trialometanos, que son compostos químicos volátiles que se xeran durante o proceso de potabilización da auga pola reacción ca materia orgánica. Estes trialometanos son considerados perigosos para a saúde e o medio ambiente e son considerados cancinóxenos pola Unión Europea, pola OMS, porque se sobrepasa o mínimo que debe estar marcado. Vale. Digo eu, a delegada de Sanidade, concelleira aquí presente, algo terá que dicir de todas estas irregularidades. Non é só un problema de calidade, tamén é un problema económico. Este concello, a día de hoxe, ten unha das tasas máis caras de auga da contorna. Castro, Begonte, Friol... Lugo? Vale, pois tamén, Lugo. E o máis escandaloso é o que sucede cos custes de reenganche de abastecemento. Temos detectado prezos moi por riba da media comarcal, o que supón unha clara barreira para moita xente para realizar a conexión a este servizo.
Seguimos co caso da recollida de lixo, que tampouco a situación é moito mellor. Temos contedores rotos, sin tapas, deteriorados, sen pedal ou directamente sen recoller con regularidade. Contedores sen renovarse. E aparte deso, nalgúnas parroquias non temos nin tan siquiera os contenedores obrigatorios, o que debería estar, que sería verde, amarelo e vidro, xa non pido máis. No mes de abril, trouxos a pleno un convenio de contratación do servicio de lixo que dixo que vostede que se facía por convenio entre varios concellos para abaratar costes. En ese momento tamén recordo que dixo que isto se facía, o de facer o convenio entre varios concellos, para evitar subir as tasas. Sin embargo, ahora no mes de xullo trae esta subida. Eu creo que ainda non sabe cal vai ser o custo real dese convenio, porque concretamente o Concello de Mondoñedo levou onte ou leva hoxe este convenio a pleno. Nós votamos a favor naquel momento de facer o convenio con todos estes concellos porque evidentemente iba a supor un abaratamento dos custos. Sin embargo, agora traenos unha taxa de suba do 30%. Así todo, este goberno municipal, como digo, pretende incrementar esta taxa nun 30% sin unha soa proposta de mellora. Nin sustitución de contedores, nin plan de limpeza, nin campañas de sensibilización, nin control sobre a recollida. E máis, temos enseres que levan un mes sin recoller ao lado dos contenedores. E como se isto non fose suficientemente grave, todo isto traese nun pleno extraordinario convocado a finais de xullo, en época de vacacións, sen que naide se entere, ou sexa, falta de transparencia que é o normal neste goberno. Desde o BNG sempre dixemos que os servicios públicos teñen que financiarse e deben funcionar, pero tamén dixemos que os incrementos deben estar justificados, ser progresivos e vinculados a unha mellora da calidade do servicio. Non se pode xestionar un concello como quen xestiona unha empresa privada. Os impostos, as tasas deben ir acompañados de criterios de equidade, xustiza social e eficiencia. Subir as tasas e mellorar os servizos é xusto o contrario do que debe facer unha administración responsable. Tamén pedimos que se revise en profundidade a estrutura tarifaria dos enganches e das tasas actuais para garantir que este concello non sexa un dos máis caros da comarca. Tal como vostede dixo antes, o custo da vida é moi alta. E xa que o custo da vida é moi alta, tanto para o concello como para os veciños, vostede sube as tasas. Grazas. Para ser un dos máis altos da comarca, ven bastante xente aquí a Outeiro de Rei. Incluso dos que están aquí na corporación, non fai falta ni siquiera ir buscar esos. Ustedes xa lle lo dixen varias veces, eso vale para responder aos dous. Ustedes realmente son unha auténtica propaganda da boa calidad e a boa imagen e os bons servicios deste concello. E a xente vai na dirección contraria a todos ustedes, porque realmente nos outros concellos si que deben ter unha ben mala propaganda de calidad, porque constantemente lles baixa a población. E aquí, con ustedes aquí, levando 40 anos, facendo o mismo discurso e os mismos mítines, pois cada día temos máis veciños, cada día ven máis xente aquí a Outeiro de Rei. A pesar de ustedes, claro, a pesar de ustedes. Espero que non gobernen ustedes nunca, porque cando gobernen seguramente se vai invertir a situación. Subvenxe proporcionada. Pois unha subvenxe desproporcionada sería algo que non fora acorde cos costes. Nosotros aprobamos no 2020 unha subida de tasas que creo que, se non me equivoco, poñía que se iban a actualizar o IPC. E non se hizo. En aras de axudar o máximo posible aos veciños. Pero, debido á situación de disparo dos costes de vida, pois non nos vemos noutra situación máis que ver os gastos do ano pasado, ver a situación e ver de equilibraros. Evidentemente, o que usted está dicindo de subir o 10%, é o que podíamos haber feito. Bueno, ahora íamos xa no 50%, se fixáramos eso. Entón non teríamos un déficit, teríamos un superávit. Pero non o fixemos, porque eu creo que temos que aguantar o máximo que poidamos. E se algunhas competencias que non son nosas e que asumimos, as asumir a quen lle toca, neste caso o Estado,
porque a Xunta sí que estamos asumindo, estou falando dos servicios sociales, estou falando deste Concello, non de outra cousa. Se o Estado asumir o que lle toca nos servicios sociales, pois é máis diñeiro no que vamos a dedicar aquí ás tasas. Bastante máis, é o doble. É o doble o que nos costan os servicios sociales neste Concello que tiña que asumir o Estado, porque o Concello non lle tiña que costar nada, nin a escola infantil, nin a axuda a domicilio, nin todos os servicios sociales, porque son competencias do Estado e da Xunta. E a Xunta está asumindo o que lle toca, pero o Estado non. E entonces só temos dúas opcións. Ou dicir que non nos podemos prestar e non nos prestar, e quedar os veciños sin eles, pero se non o vamos facer, ou asumir o costo. Estamos asumindo un costo que neste momento debe andar rondando os 10 euros por hora, me parece, se non me equivoco, cerca deles, entre os 8 e os 10, de diferencia entre as axudas que temos e o que costa o servicio de axuda no fogar, por exemplo. Entón, claro, todo eso nos leva a que temos que equilibrar os gastos e os ingresos. E a pesar deso, ainda o facemos con un déficit, para que, seña o menos costoso posible. Cando falan de mellorar os servicios, cando falan de facer campañas cos veciños, cando falan de facer poñer contenedores en todas partes, cando falan de facer unha recollida de enseres e que ao mellor botan un mes en algún sitio, pois iso é porque ustedes non están na realidade, ou non se enteran, ou non se queren enterar, ou veñen aquí a mentir como suelen facer case sempre. Porque cando os enseres están máis dun mes é porque non se botan correctamente, porque os enseres hai que poñerlos os primeiros días do mes, e despois poñense a semana seguinte. E como se poñen a semana seguinte, pois botan ali un mes, porque o que non podemos facer é despois volver outra vez a recollerlos. Podemos, pero hai que pagalo. Entón non podemos facer. Cando se rompen os contenedores, pois pode ser por moitas circunstancias. Que generalmente se repoñen o máis rápido posible. E cando dicen que temos queixas de auga, pois eu creo que a auga é correctamente sanitaria, sendo que é correctamente. Se en algún momento detectamos que temos algún problema dese tipo, pois evidentemente anunciaríamos á población que non se pode consumir, porque eso non é neste Concello onde pasa. Aquí creo que ainda nunca pasou, ainda nunca tuvemos que fazer ese anuncio, pero se temos que fazer, faremos, porque non é o primeiro nin o segundo Concello que o ten que facer. Ao mellor tamén hai que preguntarse por que os ríos veñen tan contaminados. Ao mellor tamén hai que preguntarse eso, porque os ríos ao mellor tiñan que vir menos contaminados. E hai unha administración que é responsable en poder dialogar, eso fadeiro antes ou despois de acabar, vale? Porque para que esteñamos todos atentos o que queira estar, vale? Entonces, dentro de todas esas posibilidades, dentro desa reta inmensa que temos nosotros, que chegamos aos 180 núcleos nas 27 parroquias e con unha población moi dispersa, o que non fan grandes concellos no entorno, pois evidentemente eso requiere máis dificultad a veces incluso para reparar as averías, incluso a veces para detectalas, incluso eso requiere unhas inversións moito máis grandes. Non fai moito tempo que tuvemos que fazer unha inversión e fixamos unha inversión moi grande que ainda ten algunha problemática a hora de funcionar, para ter unha doble red por outro lado, para que cada vez que hai unha avería cortemos a auga o menos posible nos menos sitios posibles. É verdade que tamén temos unha red que ten unha presión enorme, eso facilita a chegada con máis presión a todas partes, pero genera algunha avería máis. Non sei se habrá que plantearse eso ou non, pero o que ten de ventaxa por un lado ten un inconveniente despois para algúns veciños, porque non todos estamos ao mesmo nivel, uns están nos sitios máis altos e outros nos máis baixos. E como chegamos ca auga a todas partes, tanto é así que incluso hai 2 bombeos a maiores para bombear a outros sitios todavía máis altos para poder chegar a todas partes do municipio. Entón, claro, todo eso leva consigo, tamén é verdade que todo eso leva consigo
que o servicio de auga é un pouco máis caro, porque temos unha red enormemente extensa para unha población pequena. Se a red a tuviéramos solamente nos sitios onde temos a población moi concentrada, como fan algúns concellos, pois o coste de mantenimiento sería máis pequeno. Pero eu creo que hai servicios básicos que son tan básicos que os teñen que ter todo o mundo e os temos que pagar entre todos. Entre eles está a rede de auga, ou a rede de carreteras, ou a fibra óptica, ou algúns máis, non? Que eu sepa, as tasas non son máis altas que as de Lugo de Verón, as de consumo de auga. Eu entendo que son máis baixas. Pero, bueno, tamén é verdade que non teñan por que ser máis baixas, podían ser máis altas. E máis, deberían ser máis altas. Deberían ser máis altas que as de Lugo, pois as da auga, as dos sumidoiros, as de basura, porque o costo do servicio da población está moito menos concentrada, onde hai unha densidade moito máis baixa, pois, por sentido común, ten que ser máis caro. É certo que se gestiona mellor. Eu creo que en reducción, reciclaje e reutilización somos dos primeiros concellos da provincia. Tampouco é verdade que non haxa contenedores de todo tipo, o que dixo obligatorios, que non é verdade obligatorios, eso non é verdade, pero non hai ninguna parroquia onde non haxa todo tipo de contenedores. Outra cousa é que cada vez vamos poñendo algún máis, e poñemos máis contenedores amarillos, e poñemos máis contenedores de papel, pero non hai unha sola parroquia que, excepto que haxa un momento nunha rotura dun contenedor, ou de que nun momento un contenedor se retire porque se rompeu ou porque nese momento todavía non o tiñamos, pero é que desde fai xa moitos anos todas as parroquias teñen todo tipo de contenedores, verde, amarillo, de papel, de aceite, desde fai bastante tempo, e despois en moitas parroquias hainos en varios sitios, e contenedores verdes hainos prácticamente en todas partes, e amarillos pois en casi todas, e os composteiros, pois realmente non só demos composteiros, senón que seguimos mantendo unha línea de petición de composteiros porque nos van pedindo e nosotros irnos pedindo a medida que nos lo van traendo e lo repartindo, e que ademais fixemos cursos, fixemos reunións ca xente, levouselles cartas personales, por exemplo, os contenedores marróns, que somos pioneros en Galicia, porque ustedes ao mellor non o saben, pero dígollelo eu. Somos pioneros en Galicia en poñer o contenedor marrón. Ao día seguinte, aos 2 días que os poñamos nós, creo que os puxo outro concello da zona de Pontevedra ou por aí. Pero primeiro poñámonos nós. Pois aí se lle entrega unha chave a cada un dos veciños. E se vai falar con ele. O sea, mira que nivel chegamos. E se vai con algunha persona a falar con ele e a explicarlle para que vale o contenedor marrón e o que debe fazer con ele. Entonces, cando nos falan deso, ademais temos aí posto unha bandeira verde, que tampouco hai moitas en Galicia, que cando nos deron a primeira debíamos ser 5 ou 6. Agora creo que non somos nin 30, me parece, de 300. Entonces, todo eso que dicen ustedes, bueno, pois ao mellor ustedes igual pensan que yo creo a xente, pero eu volvo a decir, como a xente ve o que decimos, pero tamén ve o que facemos. Entón, nós o que facemos creemos que é o que podemos facer con recursos que temos e con ese equilibrio que sempre me gusta decir de servizos aceptables para impostos soportables. E dentro dese equilibrio nos movemos desde fai moitos anos e o seguimos facendo. E agora mesmo esa é a situación. Ao mellor dentro de un ano cambia, ou 2, para mellor ou para peor. Tendremos un novo convenio que espero que eso nos abarate, e cando quero decir abarate, como cada ano hai unha subida
de todos os costes de todo, pois, cando firmamos ese convenio, cando firmamos os primeiros xa debe haber un ano, e cando se debe acabado, ao mellor pasa outro, e ao mellor o coste da vida subiu máis dun 20%, pois ao mellor non abarata con respecto ao que temos. Pero espero que abarate con respecto ao que nos podría costar, por ese simple hecho de iremos moito xuntos. Esa economía de escala sempre permite que se abarate un pouco, ese é o objetivo que se busca. Ojalá pudera ser, como querían decir ustedes, que pudera baixar os precios. Ojalá, se poden ser, perfecto. Se a economía do país vai de outra maneira mellor, pois ao mellor hasta eso sucede, porque a mí pareceme que a economía deste país está enloquecida e cada día é máis difícil para os ciudadanos e para as pequenas administracións, que temos uns impostos moi limitados, con uns servicios que están moi por encima dos que temos competencias e dos que deberíamos prestar, pero que non nos podemos limitar a eses, posto que outras administracións non nos prestan, e temos que ir máis alá, e temos que fazer ese esforzo con os nosos ciudadanos e con os nosos veciños en situacións, e volvo a mencionar os servicios sociales, algo tan necesario como é atender a persoas maiores e a persoas dependientes, pois aunque seña a un coste brutal, pois o seguimos facendo. E iso, claro, volvo a insistir, oye, se eso non o tuveramos que facer, pois hasta podíamos manter o servicio de agua e o de basura e outros servicios a un coste máis baixo, pero eu creo que é preferible actualizar, facer ademais o que nos ordena a Unión Europea que debemos facer, que é manter os costes aos ciudadanos do que costa os tratamientos e o reciclaje de cada unha destas cousas, porque non lo dice a Unión Europea nunha directiva. Entón, bueno, pois eu propoñolles, a mí xa me gustaría poder fazer isto escalonadamente. E máis, me gustaría non ter que facelo, porque maldita gana que teño, nin me gusta subirlle ningún tipo de tasa nin de impostos aos veciños. Pero o que gestiona só ten dúas opcións. Ou presta o servicio ou non o presta. Porque a opción de prestalo e non pagalo, esa opción non existe. Entón, como hai que, ao prestalo hai que pagalo, pois só non nos queda esa opción. Hasta agora fomos soportando e soportamos un déficit importante, a pesar de que tiñamos a posibilidade de haberlo feito. Nin siquiera tiñamos que traerlo a este pleno, posto que estaba acordado así. E non o fixamos porque nos parecía que era soportable, e fomos soportando hasta agora. Ademais, vímoslo antes no presupuesto, con unha deuda moi razonable, con unhas gastos financieros e de deuda pública moi asumibles, e a todos por eso non o fixamos hasta agora, pero agora sí que o temos que facer, é necesario, e bueno, e de todas formas, eu teño por aquí algún dato de cando, non sei onde o tengo, por exemplo, por decir algunhas cousas anecdóticas, ¿no? Para que un pouco, pois a auga ao bimestre para o consumo mínimo costa 8 euros, costaba 8 euros, e agora vai costar 2,4 euros máis en 2 meses, o cual vai subir 1,20, por exemplo, non? No lixo, pois algo parecido. O urbano, que é o máis caro, costaba 18 e agora sube 5,51 aos 2 meses, ou sea, 2,1 euros ao mes. Bueno, evidentemente, para a xente que ten unha situación moi precaria, pois seguramente todo é difícil, pero nosotros tamén temos os servicios sociales con incluso gastos en emergencia social, e nas partidas do propio presupuesto levamos gastos en emergencia social para cando algunha xente realmente non pode asumir algún tipo de servicio moi básico. Pois non é a primeira vez que facemos, que a un señor lle conectamos a auga e lle cobramos o enganche de 1.200 euros, porque é o que está estipulado, e como a súa situación era tan precaria, lle demos unha axuda desde servicios sociales de emergencia social de 1.200 euros. Non é que lle puñéramos a auga gratis, pero demos a axuda suficiente para que pudera asumir o coste da auga. Por poñer unha anécdota de alguén que xa falleceu xa fai uns cuantos anos. Pero quero decir que en ese tema tamén estamos, non? E por lo tanto, creo que non teño moito máis que dicirlles, e que pasaremos a votar estas ordenanzas, se lles parece ben, para manter un equilibrio presupuestario e para poder seguir prestando estes servicios correctamente como estamos facendo, a pesar de que pode haber unha situación anecdótica que pode ser
tampouco podo garantizar que un día un camión pois, non se averiara en un sitio non quedara un contenedor sin recoller, ou 2, ou 4. Pero, bueno, cando sucede calquera cousa desas, pois automáticamente se ten o conocimiento, se recupera, se fai ao día seguinte. E tamén hai que ter en conta que, ao mellor, hai outra cousa que tamén lle debemos transmitir desde aquí a todos os ciudadanos, que tamén hai veces que hai moita basura fora, que eso non debería de suceder. E para isto necesitamos a colaboración de todos. E cando eso se debe a que non hai contenedores suficientes, porque se pode deber, porque temos a suerte que estamos nun concello en constante crecimiento e cada día hai máis xente en casi todos os sitios, pois simplemente que non lo fagan chegar, que cada vez que non lo fan chegar, o máis rápido que podemos e casi sempre automático, se é por unha razón desas, pois se aumentan os contenedores e se poñen máis contenedores, porque é o que ten que ser. O sea, nós temos que prestar á sociedade os medios para que ese tratamento se faga correctamente e eu desde aquí pídolles a todos os veciños que tamén colaboren correctamente, porque por moitos medios que poñamos, se non colaboran, se non se pon a basura no contenedor, que son casos anecdóticos, xa digo, tampouco quero generalizar isto que non sucede así, pero en algún caso a veces hai, entonces a recollida pois a veces non queda tan perfecta ou crea algún problema máis, non, pero insisto, creo que son casos anecdóticos. Cada vez que facemos algunha charla, algunha cuestión deste tipo para temas de reciclaje, para temas de compostaje, todo eso, vamos a facer outra hora dentro de nada, tendo en conta todos os que van pedindo composteiros para irlos facilitando a todos. E bueno, tampouco hai unha grandísima demanda de composteiros, pero imos tratar de ir atendendo pouco a pouco, porque nos parece correcto, e cando alguén quer utilizalo para eso, pois me parece moi ben. E xa digo, somos pioneros no contenedor marrón. O contenedor marrón non olvidemos que é un tema puramente medioambiental, que a veces a mellor a xente pensa que é para un aforro económico, non? O contenedor marrón é un tema pura e exclusivamente medioambiental. Realmente ainda eleva o coste de recollida, porque hai que fazer 2 recollidas onde antes se facía unha por separado, non? Que xa levamos con ela de máis 3 anos, ou cando empezamos por ya 3 anos, ou por aí, e non é que agora o fagamos, pero bueno, creo que explico isto en aras a todo o que falábamos antes da implicación por parte do Concello en que os ciudadanos poden utilizar o máis correctamente os medios dos que dispoñemos todos para poder reciclar, para poder proteger o medio ambiente, para poder reutilizar o máis posible e que a mínima contaminación posible, para ter uns servicios aceptables a uns impostos soportables. Vamos a pasar a votar logo esta ordenanza. Votos a favor da modificación das 3 ordenanzas. Votos a favor. 9. Votos en contra, 3, e abstención, 4. Abstención 1. Voy a explicar Agradezcolle a concelleira do PSOE a súa abstención. Tamén comprendo que non apoio, pero porque non deixo de ser en tema de costos económicos, pero agradezcolle a súa abstención. Moitas gracias. Rematamos o pleno. Despois, que rematou o pleno. Agora pode explicar o que. Mira,